A Consellería do Mar abriu no día de hoxe unha nova campaña da captura da centola. Na lonxa do Grove, como tradicional, houbo unha gran expectación por ver a chegada destes crustáceos e o seu prezo de venda. Para algúns mariñeiros é a época máis importante do ano. A expectativa é boa. Nós, de feito, estamos pendientes da campaña do Sentolo, vamos, como agua de maio, como suele dicirse. Entón, é o primeiro día, é unha prueba, e, bueno, non quere dicir nada, quere dicir o que empeza ben, pois empeza ben, e o que non empeza tan ben, pois a ver se mañán pesca máis. No primeiro día de capturas, a cantidade do produto estivo por debaixo do agardado. Podemos dicir que é regular, poucos barcos fixeron os topes, pero bueno, ao mellor tampouco a temperatura non foi a idónea, bueno, a ver, hasta despois, hasta que se acaba a campaña, non se sabe agora, estamos pendientes do precio, porque ao mellor moitas veces non se trata de pescar. Se hai bo precio, pois ao mellor vale a pena pescar menos e que valga máis. O que non ten ninguna dúbida é a calidade do marisco. A calidade, eso sí que ten que estar asegurado. A calidade que é do produto que temos aquí no Grove, eso sí que, sean 3.000, sean 5.000 ou sean 1.000, a calidade eso ten que estar garantizado. O prezo de venda superou as previsións. Os mariñeiros tiñan esperanzas de que a primeira puxa superase os 20 euros e se superaron con creces. O primeiro lote saiu por máis de 29 euros. Aínda é pronto e queda moita campaña por diante, pero os mariñeiros manteñen a ilusión. Que se manteñe, eu con que se manteña xa me vale. A min con eso estaría tal, pero non creo que sea. Estes 15 días vanlle dar a full e despois vas traballar con pouco produto. Bueno, isto é día a día, non? Hai que ir mirando como cada día é un día distinto, un día pescas, outro non pescas. Pero bueno, penso que vai ser boa campaña. A campaña da centola é unha das máis importantes para a lonxa do Grove. A facturación nesta época na rula do Grove aumenta nun 50%.